Ui, que pregunta. Son varias. Na realidade, e non creo que poida solucionar moito o que eu crea, pero digo xo. Cuestións. Previa. Hai culturas nacionais que son moito máis regradas e difundidas polo Estado de empresa e os procesos productivos asociados a él do que se adoita dicir. A cultura é todo o que se pode percibir polos sentidos. Non existe o cultural como algo separado da sociedade, pero ás veces é difícil atopar relación entre procesos sociais e culturais. A sociedade corre, pero nós somos máis rápidos. Non sei moi ben o que significa que haxa algún estadio superado, porque a cultura, por definición, é tanto o que se pode regrar como o que nace á marxe de proxectos políticos concretos. A cultura é máis fluida que a política, e non digamos que a política entendida como a taboleiro onde se relacionan os poderes, o poder, organizados. Na miña opinión, os únicos estadios culturais que superan outros son os que nacen dun proxecto de transformación en sintonía coas mudanzas económicas. Hai excepcións notables, desde logo, pero Marx funciona. A independencia é un proceso, non só un punto de chegada. O que entendemos por cultura galega non para de fluir e é independente en dous niveis que non temos outro remedio que segmentar. Por un lado, a cultura popular, ágrafa durante séculos, agora sometida á mundialización capitalista. Polo outro, a cultura académica, renacida con Sarmiento no 18, é configurada como proxecto político dende Faraldo, Rosalía e Murguía. Serían posibles todos os paradoxos, por exemplo, a existencia dunha cultura sen Estado, nós, o Estado Nacional como axente aculturizador nacional, Irlanda, e o Estado Nacional como restaurador. Pode restaurarse a cultura? Como restaurador dunha cultura nacional que se presume herdeira da cultura popular, Israel,